Ola. Ola, benvidas e benvidos a esta sesión de tarde do segundo Foro da Industria Galega do Audiovisual. Quería disculpar a presencia de María Soliña, directora de Contidos, que por un imprevisto de última hora non pode estar aquí, pero enviounos unhas notas de presentación do que vai ser a seguinte charla, que paso a ler agora mesmo. Dende 2010, a legislación audiovisual en España establece que as televisións públicas teñen a obriga de subtitular o 90% das súas emisións para facilitar o acceso das persoas xordas. As televisións privadas, un 75%. A RTVE subtitula unhas 3.500 horas ao mes, pero non o fai de xeito igual en todas as súas canles nin franxas horarias. A SEMADE, a audiodescripción para persoas con dificultades de visión apenas acadan as 483 horas e aquelas accesibles mediante lingua de signos redúcense a 235. A Valedora do Pobo recomendou a TVG no 2018 o incremento de horas de informativos subtitulados ou signados, xa que a Federación Galega de Persoas Xordas comunicoulle que nin o telexornal da mañá nin o da noite eran accesibles, emitíndose só un telexornal accesible para xordos ás 3:30. Xunto coas obrigas legais, é esencial pensar a accesibilidade xa dende o inicio da creación audiovisual para facilitar a autonomía de acceso das persoas con discapacidades auditivas e visuais. Hai que pensala xa dende a produción, como se aplica no máster de Translation and Filmmaking da University of Roehampton, en Londres. Alí é onde o noso seguinte convidado, Pablo Romero Fresco, avanzou nas súas pesquisas na traducción accesible, producindo filmes como Join the Dots, do 2012, empregado por Netflix e por colexios de varios países europeos para aumentar a sensibilización sobre a accesibilidade para persoas cegas. Agora, xa dende a Universidade de Vigo, lidera os proxectos europeos MAP, Media Accessibility Platform, e ILSA, Interlingual Live Subtitling for Access, e dirixe o Centro de Investigación GALMA, Galician Observatory of Media Accessibility. A súa Accessible Filmmaking Guide está a ser empregada por cadeas de televisión, escolas de cine e cineastas de diferentes países. Nesta labor pioneiro, Pablo Romero ten colaborado con gobernos, universidades e asociacións de usuarios de todo o mundo para introducir e mellorar o acceso a actos en directo para persoas xordas. Nesta ocasión, Pablo Romero e o seu equipo atópanse no segundo Congreso Iberoamericano da Traducción Audiovisual, o ISPATAP, en Madrid, pero considerando o anovador do traballo do Observatorio Galego para a Accesibilidade Mediática que el dirixe, consideramos de especial interese a súa intervención en liña acompañada de fragmentos audiovisuais que nos amosen os distintos xeitos de traballar a accesibilidade no audiovisual. Deixo vos xa con Pablo Romero Fresco. Hola, ¿qué tal? Entendo que oídes, ben? Vale, vexo cabezas que se moven, entón, bueno, sinto moito non poder estar ali, moitísimas gracias, por suposto, por convidarme, sinto moito non poder estar presente. Farei o posible por que sexa entretido de todos os xeitos, sen poder estar aí. Do que falamos é do que se acaba de mencionar un poquiño, que é a idea de se podemos integrar a traducción, a accesibilidade, dentro do principio. Falamos de, eu agora, bueno, vamos falando de que en realidade hai un divorcio, unha separación entre o que, por un lado, a creación, a produción, preproducción e postproducción do audiovisual, e por outra parte, todo o que nos vemos no noso campo de estudo, que é a traducción e a accesibilidade, non? Entón, todo isto queda de algún xeito un poquiño, pois, perdido. A ver, hasta aí. Ben, entón, estamos separados, non? Non foi así sempre, e temos que, pois, nos primeiros anos da historia do cine, os intertítulos sí que se facían, pois, co equipo creativo, despois houbo outros casos nos que tamén se facía, pero en xeral
o que vemos é que non é así, que hai unha separación. E nós o que buscamos é pois, xuntar un poquinho os dous mundos. Por un motivo tamén, porque o que vemos é que se collemos, por exemplo, pois do 17 primeiros anos do século XXI, as películas máis taquilleiras ou que gañaron Óscar a mellor película, por exemplo, o que temos aí é que acadan un 50% das súas gañancias con as versións traducidas e accesibles. ¿Sí? Sin embargo, gastan solamente un 0,01% ou un 0,1% do seu presuposto, do seu orzamento eh, para traducir e para facer accesible. Entón, hai aí moita marxe de mellora ou de dedicar un poquinho máis de recursos á traducción e á accesibilidade para asegurarse de que o que se está contando nesa película, nesa obra, chega do mesmo xeito tamén a outros idiomas e a outras culturas e a persoas que necesitan algún tipo de accesibilidade. Entón, para hoxe quería falar un poquinho desta separación, non? Temos aí unha separación entre os que fan cine, os que traducen e os espectadores, pero espectadores de diferentes lugares. Esa é un poquinho a idea. De diferentes lugares, de diferentes capacidades. Isto pasou, pois, non sei, película como Roma, por exemplo, de Cuarón, na que de repente, pois cando foi o cine en España a ver a película Cuarón, pois decatouse de que había aí un problema co subtitulado, entón isto creou unha polémica moi grande, pero claro, el non estaba involucrado no subtitulado da súa película, como a maioría non o están. E como decía no Guardian, hai tantos cineastas que sí están preocupados, pois eu que sei, obviamente, no? Da mestura do color, do son, etcétera. Pero cando chega logo a facer pois o subtitulado ou calquera outra cousa que faga que a película poida traspasar fronteiras e culturas, aí tendemos a desentendernos un poquinho máis, non? Entón, hoxe quería mostrar primeiro, bueno, que é o de AFM, de Accessible Filmmaking, é considerar a traducción e accesibilidade no momento de produción mediante unha colaboración entre nós e vos, os que traducimos, os que facemos accesibilidade e o equipo creativo. Sí? Esa é un poquinho a idea. Um, entón, no mundo da accesibilidade se fala de tres cambios importantes nos últimos anos. Un é que sexa para todos, é dicir, non cando se utiliza, non, xa sabedes, unha rampa que logo utiliza todo o mundo e non solamente a xente que ten que vai nunha silla, nunha cadeira de rodas, que se faga cos usuarios de algún xeito, ou coa opinión e que se faga dende o principio. Son un pouco os cambios que hai na accesibilidade. E eu quería ver un poquinho nese para todos, pois sabemos que o 80% da xente que utiliza subtítulos que teóricamente son para xordos, no mesmo idioma que a película, pois o 80% non son xordos. Ou que o 85% dos vídeos que se consumen en redes sociais como Facebook ou Instagram teñen subtítulos porque a xente os ve moitas veces ou os podería ver sen son. Entón, ata que punto podemos, non sei, desentendernos do subtitulado totalmente, non? Esa é a pregunta. O que quería ver eu é se realmente nós somos conscientes de que os e as cineastas están facendo cine máis alá de ter os espectadores e as espectadores da versión original en mente. Hai máis en mente que iso ou non, non? E aí podemos facer a pregunta de se temos en mente, cando facemos unha película, todos aqueles involucrados, a película global, é dicir, a película como película que inclúe a versión original, a versión dobrada, a versión subtitulada, a versión audio descrita para persoas cegas. Isto xa se empeza a facer agora, pero non tanto como nos gustaría. Entón, eu quería mostrar exemplos concretos, non? De subtitulado, por exemplo. Por que ten que importarme o subtitulado? Bueno, como vemos, eu quizás falaría de directamente isto. Cal é a diferencia entre ver unha película original e ver unha película subtitulada? Nos, as pesquisas que fixemos investigación pois con eye tracking, por exemplo, non? Con seguimento ocular. E aí o que vixemos é, vamos a ver como se moven os ollos por unha pantalla cando vemos unha película original e unha película subtitulada. E por que é diferente, en que sentido é diferente? Ben, entón, nós temos movimentos voluntarios de ollos, é dicir, eu decido mover os ollos a algún lado e temos movimentos involuntarios. Os voluntarios son doados, é dicir, eu vexo este cuadro e digo, vale, quero saber que está pasando neste cuadro. E hai 10 persoas que o ven así, a viaxe que fan os seus ollos. Se lles pregunto, cales son as características económicas desta xente? O ven así, miran máis a roupa. E se lle pregunto cal é a relación entre eles, o ven así, miran máis os ollos.
das 10 persoas, sí? Vale. Entón, ti decides como queres ver unha película, pero tamén tes movimentos involuntarios. Por exemplo, a ver se pode ver este vídeo. Vamos a dar. Non sei se teño aquí, un segundiño, eh? Temos aquí... un segundinho. Aquí está. Vale. Temos aquí un vídeo que dun fenómeno que se chama sincronía atencional. É dicir, o que está mirando aquí é que, independentemente de onde queremos mirar, o cine nos fai mirar a certos lugares, lugares que logo, pois de algún xeito, se sincronizan entre os diferentes espectadores. Estos puntos que vedes ali son os puntos de 20 persoas que están vendo este tráiler. Vale, entón vemos aquí que a maioría da xente, obviamente, se centra no personaxe principal. Entendo que este vídeo se está vendo e escoitado, se viu e se escoitou en algún momento, verdade? Espero que sí. Nos centramos no principal. En cada momento solamente vemos un 3% da pantalla. Xa sei que hai unha mirada periférica, pero esa mirada periférica obtén moi pouquiños datos. Entón non son moi boas novas para toda a xente que traballa facendo o fondo da película por outros lados, pero é así, é un 3% que vemos continuamente, non? E aquí ves unha sincronización, obviamente, no centro da pantalla, nos fixamos no centro, nos ollos, na cara. Eso sí, todo cambia cando hai máis personaxes. Aquí vemos unha dispersión moito maior, sí? Porque temos que facer un barrido e ir vendo cada un deles. Vale, hasta aí ben, non hai problema. Canto máis tempo este plano en pantalla, máis podemos ver os laterales. Se deixamos moi poquinho tempo, vamos a centrarnos só no centro, sí? Nas bocas, nos ollos dos principais. Vale, pero claro, moitas das películas que facemos en Galicia logo queremos subtitulalas para fora, por exemplo. Entón aí, como se ve subtitulado? Pois a cousa xa cambia. Students and employees alike are impeded by a lack of access to spoken information in group settings. Deaf students can't Non sei se vedes que aquí hai hear the lecture. un proceso de casi triangular. Primeiro vemos a imaxe, logo os subtítulos, cando saen os subtítulos, e logo voltamos á imaxe. Pero claro, eu xa non podo facer ese barrido. Eu xa non podo ver a toda esta xente. De feito, chegarei a esta persoa e en canto fago o barrido se me baixa a imaxe. Cocal, que significa isto para os cineastas? Significa que cando ti tes unha escea con moita xente, non sei se terei por aquí, se eu teño unha escea ou un plano como este, se non está subtitulado, se non hai diálogo, se a versión original ten diálogo e non subtítulos non pasa nada. Pero se eu teño interese de verdade en que todas estas persoas que están no escenario se vexan, e eu teño moito subtitulado porque teño moito diálogo, non se vai a ver, a non ser que o plano sexa moito máis longo. Entón, claro, xa non se está vendo o mesmo, xa non está vendo o mesmo ou do mesmo xeito, non? E nós, entón, o que nos fixamos un poquinho en cal é a diferencia, polo tanto, de ver en subtitulado. Entón, o patrón, sí, o patrón é un triángulo, non? Imaxe, subtítulo, imaxe de novo. Pero hai moito que nos perdemos, claro, inevitablemente. Entón, empezamos a ver cousas como que o ritmo das películas xa non solamente é unha cousa que ten que ver con... Perdón, o ritmo das películas xa non é unha cousa que ten que ver coa montaxe simplemente. Non é solamente a velocidade a que se suceden as imaxes, tamén é a velocidade que se suceden os subtítulos. Eso tamén marca o ritmo interior dunha película. Eu teño esta escena de Slumdog Millionaire, que se subtitula así. Entendemos que costaría un pouco máis solo para nosotros dos. É un subtítulo que mantemos en 3 planos, sí? E se mantería así, vale? Se eu o manteño así, pois a xente o lee nun plano, seguramente empezan a lelo no segundo plano, pero no terceiro plano xa non o leen. Xa se quedan coa imaxe porque xa leen o subtítulo. Pero eu tamén podo decidir subtitular estes 3 planos de xeito diferente. Por exemplo, así. Aquí o que eu estou forzando é o dobre de movimentos de ollos no espectador. Porque o que fago é vai a subtítulo, vai a imaxe, vai a subtítulo, volta a imaxe, vai a subtítulo, volta a imaxe. Estou facendo que o espectador mova os seus ollos moitísimo máis e que, polo tanto, haxa máis trepidancia
no xeito no que se ve esta escena. E non o fago mediante a montaxe, senón que fago mediante o subtitulado. William Murch, que xa sabedes, non? O montador de películas como o experto en sonido, montador traballou en películas como Apocalypse Now e A conversación de Coppola, el subtitula as súas propias películas e o fai por un motivo. El di, é un especialista en ritmo, en montaxe, e di, o subtitulado das miñas películas é básico para entender o seu ritmo, non? Porque eu penso en como a xente lee e ve a película. E isto son cousas que na formación e na práctica profesional do cine non se adoitan a ter en conta. Como tampouco se adoita a ter en conta o efecto da cegueira por dobraxe. A cegueira por dobraxe son todos aqueles aspectos, momentos, nos que non se pode ver a imaxe porque se ve un subtítulo. Por exemplo, eu teño esta estea na que hai nunha película que fixen cunha persoa cega, di, eu non sei o que hai no meu xardín, o leva a miña muller. E vemos un cartel que está no seu xardín, no que pon, pois unha muller moi riquiña e o seu home gruñón viven aquí. El non o sabe, non? Vale. E mentres di, eu non sei o que hai aquí, ella sabe lo que tiene aí, yo non estou moi seguro, logo temos que traducir tamén este cartel. Entón, eu cando fixen a película en inglés, a fixen para a xente inglesa, sen ter en conta os españois ou outros extranxeiros, e non había problema, escoitas o que di el, mentres, como contrapunto, ves este cartel. Pero claro, cando hubo que amosar a película a xente en España, tiven que subtitular tanto o que di el como o contido do cartel. Resultado, quedache un plano moi feo, cheo de letras e ademais moi difícil de procesar, non? Pero claro, temos isto en conta normalmente. Cando hai unha escea non sei, unha manifestación, un cartel en primeiro plano e por enriba unha narración, temos en conta que a versión para o público non original vai ser moi pouco seguible. Temos en conta, por exemplo, non o sei, fixadevos neste caso, a ver se son capaz de explicalo, son quen de explicalo. Aquí, o presentador das novas, en algún momento di, bueno, vamos a pasar a predicción do tempo agora. E aí está Thomas Schaffernakel, que por suposto nos va a dar unha predicción que é 100% precisa. Este home non sabía que o estaban filmando nese momento, entón levanteu o seu dedo, en plan, un que che dean, non? Pero de repente se decatou de que o estaban vendo millóns de persoas. Entón, para, digamos, esconder o que fixera, o que fai é meteu o dedo na man, de repente. Meteu os seus dedos na boca, non? Para disimular. Vale, se isto fora unha escena dunha película e houbera que subtitulalo, sería máis ou menos así. El parte del tiempo será tan completo como esperan. He visto a Thomas Schaffernakel ya preparado. Vale. Cal é o problema? Que os teus espectadores primeiro van a ler o subtítulo antes de ver a imaxe, xa o dixemos, non? E cando eu estou lendo o subtítulo e remato de lelo aquí en ya preparado, subo e o que vexo xa non é a él facendo o corte de manga ou como se chame, senón que xa vexo metendo os dedos na boca tratando de tapar un xesto que eu non vin. E non o vin porque eu estaba lendo o subtítulo. Entón, cal é a ensinanza que sacamos de todo iso? Que lle diríamos a un cineasta é, bueno, se tes un elemento visual que é básico para entender a escena e vai con diálogo, non, como este o principio da escena, non se vai ver. Porque os ollos inherentemente van ao subtitulado. O texto atrae máis que a imaxe para empezar. Entón estamos fastidiados tamén aí. De novo, non sei se isto se suele ter en conta, non? Como decía antes, tes subtitulado aquí, vas a ser capaz de quen de ver a toda esta xente cando é unha escena complexa. Temos que ver aquí moitos movimentos, non? Hai moita xente a que ver. Se está subtitulado vai ser moi difícil, non? Igual é que deixar o plano máis longo, claro. Eu vexo isto, pero se me subtitulan, seguramente solamente me dé tempo a ver a esta xente. Xa nada máis. Pode que non pase nada, está claro. Logo tamén hai outra cousa. A que ritmo falan? Se falan rápido, os nosos ollos estarán abaixo. E pensade na cantidad de películas e series nas que se fala máis rápido case do que falo eu agora. Aí vou. A ver onde están os ollos dos espectadores. Okay, he's invited for dinner in the bottle city of Kandor. He miniaturizes himself, enters the city where he loses his superpowers. Now, before dinner, his host says who's up for a little... Bueno, é exagerado e fala moi rápido. Pero aí, os ollos non están na imaxe. Esta xente está lendo a peli, pero non están vendo ou a serie. Se queremos, a esta xente lle podes preguntar como era a camiseta deste home, non o saberán. Pero mellor hai aspectos visuales que sí queremos que vexan. Pois canto máis rapidez de diálogo, máis difícil. Eso sí, non habría problema na versión original, por suposto. Okay. Entón,
Nós temos aquí unhas táboas de investigación nas que vemos un poquinho, non? A que velocidade de subtitulado, canta imaxe podes ver, non? Isto, bueno, pues, eu creo que o tería en conta. E logo, os planos. Pensade nesta película que fixen, aquí o que tedes é, It was just, from there I was vale, o punto vermello son 10 persoas que están vendo a película, vermello ou amarelo, vendo o laranxa, vendo a película sen subtítulos. E o punto azul son os que a ven con subtítulos. Claro, fixados no punto azul, xente que o ve con subtítulos, no seguinte mini plano, plano curta. taken across to St George's, and the guy said, "Look, ever so sorry," he said, "but you've gone blind in your right eye," he said. Ese punto azul se quedou aí. Ese punto azul somente puido ler ese subtítulo que había por aí. You've E non puido ver a imaxe. Eu me decatei disto cando logo, despois de amosar a película a persoas españolas, lles preguntaba por determinados planos. Para eles non existiu nunca este plano. Nunca o viron. Non é que fora importante, pero xa me entendedes. Había un 10% dos planos da película que para eles non existían. É dicir, é a mesma película, pero o viron dun xeito tan diferente que se convertiu nunha película diferente en algúns aspectos. E todo porque eu non a fixen tendo a traducción e a accesibilidade en mente dende o principio. Non vou intentar a ver si, a ver, agora sí que vos vexo. Estánse a ver os vídeos, verdade? Escoitar, sí, vale, veciñas. Vale, pois, entón, logo, que facemos cando temos que subtitular? Hasta ahora estaba falando de como se ve físicamente, non? Unha película con e sen subtítulos. Agora, outras decisións que temos que tomar é como a facemos accesible para persoas xordas. Aí xa non son somente subtítulos. Hai que identificar quen fala, porque non sempre se sabe, como fala, cal é a música e cal é os efectos sonoros. Claro, isto se fai, quen o fai? Isto fai a xente que está aquí neste congreso, os subtituladores, pero sen contacto cos cineastas, nunca o teñen. Entón hai que tomar decisións. Entón, ti fas unha película, Crepúsculo, e de repente resulta que na túa versión que ven as persoas sordas, o que ven é que este persoaxe está suspirando, máis ou menos, non? Gasping. E logo máis gasping, e máis gasping, e máis, e máis. E toda a película gasping. Gasping quietly, e gasping softly, e gasping rapidly cando more. Vale, ti non tes control sobre isto, pero ao final, para unha persoa xorda que vexa isto, se convirte en moi repetitivo. E o repetitivo xa non son tantos subtítulos, porque é un todo. A película, sí? O xeito de contala se volve repetitivo. Sen que o equipo creativo saiba que está pasando isto, non? Porque hai unha... Estamos todos separados neste sentido. Ou eu podo utilizar o grunting, por exemplo, non? O grunts, que fai este sonido. Pero pode ser un pouco máis creativo e decir, bueno, en Alien vou poñer un croaking que xa gutural, por exemplo. E o vou utilizar cada vez que veña o Alien. Entón, así, xa sei e podo anunciar a persoa sorda que ese é o Alien, non? Pero eso, por que non o fago co equipo de sonido, por exemplo? Que son estabades a buscar aquí? Como describimos isto co director, por exemplo, coa directora? Todo isto non se fai, bueno, non se facía ata agora, nós pensamos que era un erro, non? No principio da película, da persoa cega que fixen, oese a súa voz. El di, lo que puedo imaginar que veo ahora es como si metiese la cabeza en un cuenco de cereales, con cereales. Non hai nada. Que pasa? Que eu, segundo as directrices, teño que identificar a persoa que fala. Pero bueno, e me din, conta exactamente o que sabe a persoa que pode oír. Vale. Entón, o que me din é, pon hombre. Voz de hombre ou hombre. ¿Sí? Entón eu comezo así. Lo que puedo imaginar, voz de hombre, que ve ahora es... Vale, moi bien. Despois diso, aparece primeira imaxe, e aparece Trevor falando. Ben, isto para min non funcionaba. Me fixeron así, o subtitulador para sordos seguiu as guías de Netflix e fixo así. Pero claro, logo moita xente sorda me dixo, ostra, pois me confundiu. Confundiume porque eu tiña aquí hombre, e vou escoitando iso, logo aparece Trevor e fala Trevor, e como non escoito a súa voz, non sei que é a mesma, a impresión que me deu é que primeiro puxeches unha cita dunha persoa, supoño que cega, e logo falaba outra persoa cega que era Trevor. Entón eu seguín as regras, pero claro, non funcionaba. Entón, nese caso, o que fixemos foi poñer Trevor. E anuncias que é Trevor e rompes a sorpresa. Sí, pero a rompes porque estás vendo que causa unha confusión. E que ademais non hai que darlle a persoa sorda necesariamente o que ten o ointe, senón pensar na persoa sorda
por ela mesma e cal é a mellor experiencia que pode ter, como a máis clara e menos confusa de túa película. Claro, aí o que pensas é, cantos cineastas están pensando nos espectadores sordos e cegos mentre fan as películas, non? Ou cantos se involucran. Aquí temos Élite, vale? Un capítulo de Élite que vai estar audiodescrito para persoas cegas, é dicir, unha voz que describe as imaxes que considera importantes. ¿Qué pasa, Samu? No te esperabas verme aquí invitado, ¿eh? Vamos para adentro, ¿no? Samuel, Nadia, Cristian y Ander entran al recinto bajo la atenta mirada de Guzmán. Llegan hasta el jardín. Llegan hasta el jardín, pero obviamente vos estades vendo que hai moito máis. Aí o espectador cego non está sabendo como nos están amosando esa chegada, non? Con cámara lenta, tal. Nada de nada de nada. Aí non hai nada. Porque as directrices te din que non fales de movimentos de cámara, de montaxe, pero para non sacar da historia. Pero mellor eu como director ou directora sí que quero contar iso, non? Fixadevos en inglés. ¿Qué pasa, Samu? Iso teño aquí en inglés. What's up, Sammy? Excitedly, they enter the compound. Guzman wears a tuxedo. He spots the foursome. They stride side by side. Christian takes a long drag from his cigarette and flicks it on the ground. The yard is lavishly decorated with stylish light Aquí sí nos contan máis. Non nos din o de cámara lenta, que eu sí que o poría, pero nos contan máis. Pero insisto, quen decide isto? O audioescritor e a audioescritora soamente? Ou hai un equipo creativo que tamén quere estar involucrado nisto, non? Ao final, estas imaxes, se había un guión inicial un poquinho detallado, podían estar xa descritas ao principio, non? Pero por que traballar entón tan aillados, non? Cando podemos traballar xuntos, de algún xeito. Isto é un pouco o que vos quería contar. Ata aquí, un poquinho aparte de unha accesibilidade máis estándar. Mais o que facíamos ata agora é o intento de xuntarnos un pouco máis. Agora vamos a ver unha cousa que veñen denunciando as persoas sordas e cegas nos últimos 5 anos. Unha cousa que dá vergonza dicilo, pero non mantiñamos en conta ata agora. Vou ilustrarlo, se pode ser, cun pequeno conto, que é o conto de os 4 pequenas esquinas. Este igual o coñecedes. É un conto que nos di: o cuadradiño pequeno está xogando cos seus amigos, sí? E chega o momento de ir para casa, os círculos entran na súa casa, pero o cuadrado non pode entrar porque a porta é redonda, sí? Vale. Entón o cuadrado que está triste, porque quere entrar na casa e non pode, pois empeza a dobrarse, a intentar facerse como un círculo, pero non acada nada. Entón lle din, bueno, ese te cortamos as esquinas, ese te convertimos nun círculo. El di, non, gracias, porque isto doería moito. Así que os círculos usan un tempo pensando, bastante tempo, e chegan a unha solución que, é a porta o que ten que cambiar, non é o cuadrado, así que recortan 4 esquiniñas e din 4 esquiniñas de nada, e aí entra o cuadrado xa, sí? Podedes imaginarvos que este conto se utiliza con adultos e con nenos para explicar moitas cousas, como, por exemplo, hai un modelo médico da discapacidade que di que o que ten que cambiar é o individuo. Cómprate un implante coclear e xa podes oír. Cómprate unha silla de rodas, resolve ti o teu problema, medicamente ou económicamente. Aquí non, neste conto que nos din é a sociedade a que ten que cambiar, non? É o edificio que ten que poñer, somos nós o que temos que poñer unha rampa no edificio, sí? Ou somos nós os que temos que facer esa entrada cuadrada para cuadrado, vale? Ata aí ben. E esta historia pasa non cuestionada pola maioría das persoas. É así, se entende, ilustra o modelo social da discapacidade. Agora ben, moitas persoas sordas e cegas agora nos están tirando este conto á cabeza dicíndonos, vamos a ver, cousas. Primeiro, por que o cuadrado está solo? Por que non, onde están o resto dos cuadrados? Sí? Seguinte, por que está triste? Por que un cuadrado? Ou por que está só e por que? E seguinte, máis importante, por que os círculos pasan un longo tempo decidindo? Non tería máis sentido que lle preguntaran a cuadrado cal é a solución? E cuadradiño seguro que atopaba unha solución. Por que a solución se toma sen el, non? Ben, apliquemos eso agora ao noso campo, non? E cando non digo noso campo é o voso tamén, o do audiovisual.
Entón, dese xeito, con este lema da discapacidade que nada sen nós, nada sobre nós sen nós, vamos ahora a chegar á accesibilidade, pero dende a participación e a representación. ¿Sí? Entón, é dicir, fixadevos nestes datos. Isto é no Reino Unido, no que están moi avanzados nisto. E aínda así, o 22% da población é discapacitada. Ben, pois, produtores executivos no audiovisual discapacitados, un 3,6%. O sea, detrás das cámaras, un 5,4%. E persoaxes discapacitadas, 8,2%. Sí? Das cales por cento, 90% desas persoas discapacitadas non teñen liñas, non falan. Ben, en España, o ODA, Observatorio da Diversidade Audiovisual, nos dá datos aínda peores. E xa non vos digo no mundo da accesibilidade, no que eu, que son un redondiño, decido polos cuadrados, pero sen cuadrados ao redor, sí? Entón, é certo que a accesibilidade pues, nos permite supervivencia, non? Ben, como dice mi Mingus. Pero tamén é certo que hai moita xente que nos di, mira, tal e como está a accesibilidade agora mesmo, ten demasiadas regras, non é demasiada creativa, é excluinte e está demasiado centrada na obxectividade. Isto non o comentei, pero as normas de accesibilidade nos din que todo tipo de descripción de imaxes para persoas cegas ou sons para persoas xordas teñen que ser obxectivas. Non interpretes, sé exactamente obxectivo, vale? E hai moitas persoas xordas e cegas que se queixan diso, porque o que din é un enfoque moi conservador. É dicir, ti deixas, coa accesibilidade, deixas que unha persoa cega entre neste mundo, pero non permites que o cambie en absoluto. O que di, por exemplo, Carolina Sar, ti me permites, a cita máis importante quizás é esta, na que di, esa obsesión coa precisión e coa obxectividade é unha obsesión por describir o mundo voso tal e como é, pero non permitirnos cambiálo. A ver se son capaz de explicarlo un poquinho mellor. Carolina Sar dice, esta actividade é un acomodamento, ¿sí? Pero claro, aínda por riba me pedides, a min e o cuadradito, que vos dé as gracias por deixarme entrar no vosso edificio, nas vosas películas, ¿sí? Pero es que o voso edificio en xeral, e a vosa sociedade en xeral, esa festa, non? Gracias por unirme a vosa festa. Bueno, pois a vosa festa é, con perdón, unha merda. Claro, eu teño que facer un esforzo para entrar nesa festa e daros as gracias, pero esa festa me exclúe continuamente, porque o vosso mundo me exclúe continuamente. Entón, que é o que piden? Pois o que piden é o que di mi Mingus, non quero simplemente sentarme, o sea, para empezar quero sentarme na mesa con vosco e tomar a decisión con vosco, pero ademais quero que construamos unha mesa diferente, ¿sí? Que as películas sexan diferentes, que o xeito no que se fan sexan diferentes, e a accesibilidade tamén. E o están conseguindo, non me estou inventando cousas, o están conseguindo. Están conseguindo cambiar o modo en que entendemos a accesibilidade dunha estándar a unha que di, primeiro, por moito que se diga, non hai accesibilidade para todos, porque moita xente se queda fora aínda. 2. A accesibilidade ten que estar integrada dende o principio. Hai moitos produtores no Reino Unido que se chaman Access First Producers, é dicir, que ou consiguen cartos dende o principio para a accesibilidade ou xa non se meten nun proxecto. Porque logo, se te metes na fase de distribución, como facemos en España moito, xa non hai cartos. Entón, eso é o principio. E o segundo é que entenden que a accesibilidade sí pode cambiar as cousas. Que sí pode cambiar como se fai esa película, como se representan as persoaxes sordas, cegas, discapacitadas. Son moitas as asociacións, as produtoras, polo mundo adiante que están traballando así. Poño un exemplo, xente, para que vexades temos en Galma unha base de datos de 800 películas e series que teñen en conta a accesibilidade e a traducción dende o principio. ¿Sí? Moitas delas dirixidas por persoas discapacitadas, pero non todas. Entón, aí o que vemos é que para telo dende o principio temos que ter unha figura, unha figura profesional que poida coordinar todo iso. Entón, coa Academia de Cine, levamos 2 anos traballando en cursos, fixemos un o ano pasado, este ano facemos outro, para crear a figura profesional da coordinadora de accesibilidade de traducción. Entón, o ano pasado o abrimos a todo o mundo e só viñeron circuliños, é dicir, non había persoas sordas e cegas no curso. Este ano
vamos a dar prioridade a persoas sordas e cegas e aberto a todo o mundo. Entón, a idea é que hai unha persoa que dende o principio ten en conta, dende a fase de desenrolo ou de produción, ten xa en conta pois que vai pasar coa traducción, entón empezamos a pensar nela dende o principio. Pode ser temas que se poden ver no storyboard, pode ser compartir unha serie de documentos que son útiles logo para o equipo que fai a traducción, etc. É a ponte entre os traductores e os expertos en accesibilidade e o equipo creativo. Eso é o que fai a coordinación da accesibilidade. Tamén tendo en conta temas de participación. Se hai persoas con necesidades na rodaxe. Ou de guión, se hai protagonistas sordos, cegos e demais, para que non sexa estereotipado a súa historia, non? Ben, que dá lugar isto? Pois amosovos agora un exemplo dunha audiodescripción nunha cadea canadiense. É unha descripción típica en inglés. Temos a presentadora femenina e unha voz que masculina que describe as imaxes. Host Kelly Ray, Twitter @KellyArt. Hi, and welcome to Show Me Your Art. Today, I am getting pottery trained. Let's go. Twitter #ShowMeYourArt. She enters. Wow, what a cute studio. Vale, ahora a voz masculina vai describir como é o estudio. Finished pottery sits on shelves near the workspace. This must be the artwork of the Ben, é unha descripción estándar. Pero que fai esta cadea? Esta cadea o que fai está asesorada por persoas cegas e din, vamos a quitar a audiodescripción, pero manter a accesibilidade para persoas cegas. Como facemos? Pois así. Aquí, esta versión é accesible para persoas cegas, pero sen a voz masculina do audiodescriptor. Hi, I'm Kelly Ray with Show Me Your Art. Twitter @KellyArt, #ShowMeYourArt. Today, I am getting pottery trained. Let's go. Wow, what a cute studio. It looks like a mix between a bit of a showroom and an actual studio where the pottery happens. This must be the artwork of the potter I'm meeting. Vale, non sei se se entende o que está pasando aquí. Hi, I'm Kelly Ray A idea é with Show Me. Vale, a idea é que xa non temos unha voz, senón que a propia presentadora no guión inclúe unha serie de detalles que axudan a describir as imaxes, as importantes, ¿sí? Entón xa está todo integrado aí. Isto o que supón é unha accesibilidade integrada, neste caso. Supón que todo o equipo audiovisual está formado no que é a audiodescripción. Entende o que é o como unha persoa cega consume un audiovisual, sí? O guionista, a cámara, todo. Entón, hai unha formación aí que se fai no audiovisual e ás veces funcionará, ás veces non. Hai moita xente que me di, bueno, pero non vou facer eu que a narradora ou a presentadora estea describindo imaxes en todas as películas. Non, entendo que non. Pero agora pensade unha cousa aí. Pensade un exemplo que vos dou dun director que se chama Miguel Ángel Font, que traballa en Valencia, non? E que ten estas cousas en mente. El sabía que a súa película ia estar audiodescrita, vale? E que vai haber unha voz que describa. E había un momento no que un protagonista nunha estea importante, pois se achega a outra persoa. El non quería que nese momento houber unha voz que nos sacara dese suspense e dixera se achega, non quería iso. Entón, que fixo? Pois un asesor cego lle dixo, mira, se non queres esa voz, podes poñer un chaveiro nese protagonista dentro do principio da película. A persoa cega xa sabe que ese chaveiro cando soa un poquinho é que está movéndose ese persoaxe, sí? No momento clave ese, no que non queres unha voz, xa non necesitas unha voz, xa non precisas que a voz diga se achega a este persoaxe, non? Ou é un poquinho o chaveiro e os espectadores cegos xa saben que se achega a persoaxe. Me estou explicando? Entón, aí o que temos é pois un uso creativo do son, non da descripción, para facer accesible a película a persoas cegas. Do mesmo xeito que puxeron pulseras, eu aquí teño unha pulsera vermella, pois puxeron algún elemento visual de cor nalgúnas persoaxes que é a cor que levan os subtítulos de cada unha das persoaxes. E iso lle valeu moito ás persoas sordas para identificar tamén. Tamén vos digo, as persoas que oen e que ven, os espectadores non se decataron de todas estas cousas. Pero así ti vas pensando nos diferentes tipos de espectadores, non? Dun xeito máis orgánico, máis integrado, máis creativo, se queredes. Logo podemos facer subtítulos máis creativos. Os subtítulos, teóricamente, son 2D. Pero eses subtítulos, en vez de describirnos as profundidades, quen fala ou quen se alonxa
non lo amosan. Pois hai directores que están xogando con isto. Excuse me. Certain nations, which shall remain nameless, but I can tell you they speak French and German, are not dealt with tonight. I shall be forced to go to Switzerland to attend a ghastly peace summit in Reichenbach. The worst thing about Switzerland is the altitude. It gives me nosebleeds, exacerbates my asthma. I'm so glad you invited your brother. Este é un clásico exemplo de un subtitulado que, en vez de describirte para persoas sordas o volumen baixa ou que sexa, cho amosa visualmente, porque unha persoa sorda moitas veces non quere unha explicación, o que quere é que visual, non? Unha persoa sorda quere que visualmente lle indiques o que está pasando, que é o que se veo aquí, se veía ali, non? No teatro, moitísimo disto. We just wanted to use words as a way of being creative, being fun, but de teatro integrado como xogan coa creatividade do texto. Also being accessible. What are creative captions is like at the bottom. They're at the bottom, and in this production, they're part of the world. We just wanted to use words. Aí creo que se veo, non? Un poquinho, pues, o nivel de creatividade que se utiliza nun subtítulos que neste caso chaman moita atención, por suposto, porque son xa parte da estea, non? Neste caso. Por suposto, non todo o mundo quere ser así de creativo. Hai xente que logo, por exemplo, persoas sordas que nos din, mira, así describimos a imaxe. Normalmente a música se describe así, non? Hai unha canción e se pon, pois, música disco dos 80 animada. Vale, eso é unha descripción típica. Pero ahora que vemos que hai cineastas sordos que fan cine e que describen sons, de repente empezan a ser non obxectivos e empezan a dar moita máis información. Xa non é unha voz así como obxectiva, a voz de Deus que te chega describindo algo. Non, non. É unha voz, unha personalidade e un estilo. Por exemplo, xa non é música animada dos 80, senón que hai xente que vai máis adiante e te dice hai un drum machine beat que te anima a darlle co pé, que é divertido, vai bailar. A melodía é flirtatious, como se estuviese ligando contigo, bueno, non sei como está a dicirlo, e logo insisten. A canción se siente como unha invitación a tomar el sol con tus amigos. Claro, isto é totalmente subjetivo xa. É case como decir, isto é o que me transmite esta canción e aí o poño. Non escondo que isto é perfectamente subjetivo. Pero claro, unha película tamén é subjetiva, non? É o punto de vista dun equipo, de alguén. Entón, isto vemos moito, non? En xente, bueno, en cineastas, pois, sordos e cegos. E agora os plantexo, pois, xa tirando un poquito máis de creatividade, pensade, eu vos poño fantasía, o clip de fantasía. Pensade como faríades isto accesible a vez, se nos fan esa petición, unha soa versión accesible a persoas sordas e cegas. Vamos alá. Claro, aquí temos as imaxes, sí, da madriña, pero logo temos tamén a música de Tchaikovsky, non? É como un vai ao son da outro. Claro, que facemos para facer isto accesible a persoas sordas e cegas? Explicamos todo. Explicamos a música de Tchaikovsky, tal, non sei canto, a persoas cegas lle decimos que as imaxes van ao son da música, pero claro, apelamos ao seu intelecto, é dicir, é como cando te contan un chiste ou te contan o final ou te contan unha película, non? A estás sentindo, non? Eu lle pedín a unha alumna, agora profesional da subtitulación, que fixera unha versión única. Isto é o que fixo ela para intentar que os espectadores puderan sentir o que había, tanto cegos como xordos, nunha súa versión, en vez de que lle explicáramos todo. Aquí vai, perdón. The Nutcracker by Tchaikovsky. The conductor races both his hands and the light draws his back with a silhouette. Little shiny dots fly in the dark of the night, gracefully jumping all the way. Color purple stands out, finds a flower to light with her wand in a
Ben, entón, aí o que vemos é que a decisión é, bueno, pois vamos a cantar a audiodescripción, entón, pero tes xa algo, non tes aí un poquiño de un valor artístico na audiodescripción, un valor artístico no subtitulado que vai seguindo, entón unha persoa sorda pois pode ver, sentir o movemento da música nas letras, e unha persoa cega pode, pois, escoitar, non? O un poquiño máis a audiodescripción. Bueno, é un xeito de facelo, non? E crea espera, vou mover isto un poquiño, crea o que mi amigos chama como intimidade da accesibilidade, é dicir, chegar á persoa a que estamos. Mi amigo sempre dice un concepto que se utiliza moito agora na discapacidade, ela di, a persoa discapacitada está nunha situación moitas veces de aillamento e a veces de vulnerabilidade. Eu estou no cine, Pablo, como persoa non discapacitada, ninguén sabe nada de min. Pero se eu sou unha persoa cega, me teño que poñer auriculares para a audiodescripción, xa estou expoñendo parte do que son. E mellor non o quero. Entón, ela decía, nesa situación de vulnerabilidade, hai veces que te sintes forzado, que chegas a un aeroporto, estás nunha silla de rodas e alguén colla a cadeira e te leva por aí, sen o teu permiso, por exemplo, ou sen que tú poidas decir moito. É como a accesibilidade forzada. Pero ás veces, hai xente, situacións nas que entendes que alguén pensou nas túas necesidades e se tomou tempo e as comparte contigo, non? Que te fai este espacio, que se pon a mirar dende a túa perspectiva, sí? E di que entende a accesibilidade como unha relación entre persoas. Isto se dá moito, pois, en contextos como a arte, no que, pois, a miña compañera, por exemplo, María José Vizcaíno, trae a artista que explica a súa escultura a unha persoa cega, pero ten tamén máis xente aí ao redor, están todos falando de como se fai e se crea unha especie de conversa na que, de algún xeito, todos aprenden, porque a persoa cega di, mira, non sabía eu que había unha temperatura diferente nestes materiais. Aquí, tocando por dentro é máis cálido, esa artista di, pois eu non me decatara. Entón, se crea unha conversa na que a propia artista tamén aprende algo sobre a súa obra que non sabía, non? Cando isto se dá, e se chega a esta accesibilidade, como vemos nesta declaración dunha pianista cega que estaba nesa... Tía isto. Sí, sí. Qué bien. No, bueno, tocar esculturas y fijarme muy al detalle, porque te presentan cosas puntuales y tocas un poco por encima y ya está, de manera superficial, pero es verdad que es algo muy agradable, porque hay una parte, por lo menos para mí, ¿no?, de primer punto que es un poco pudorosa, ¿no? Uno normalmente no va tocando, buscando los recovecos de las cosas, uno no va así por la vida, ¿no? Salvo consigo mismo en algo más íntimo, y a veces ni siquiera. Sí. Y entonces esto es algo muy... es algo íntimo al final. Sí, es algo íntimo, ¿no? Entonces, es unha persoa que inherentemente, explicando como es accesibilidade, falaba tamén de intimidade, de que de repente xa non é algo de me pos nos subtítulos fríos e non sei que, sino que siento que hai unha conexión de algún xeito, non? Que alguén pensou en como facermo accesible. Eu intentei facer isto, estou rematando, con esta película que fixen, que é unha película co historiador Ian Gibson, non? Sobre a súa vida. Eu, pois, coñecín a Ian, como sabedes, el fixo biografías de Lorca, Dalí, estaba co traballo de Buñuel, entón comezamos a facer unha película que sería un documental ao principio sobre Buñuel e as Urdes, pero logo foi xa na figura de Ian que me interesaba moito, non? No seu 50 anos de traballo, pois, pola memoria histórica en España, ademais. Intentei facelo como cine accesible. Entón, pois, cando estaba entrevistando na súa casa, por exemplo, pois pensaba, bueno, imos deixar un poquinho de espazo na dereita do plano para poñer aí os subtítulos, porque ele está mirando para aí, entón, por que facer a xente mirar abaixo? Senón que o integro un poquinho máis na estea, entón así os ollos dos espectadores xa están aí arriba, onde teñen que estar. E logo chegou o momento de facer a audiodescripción para persoas sordas. Perdón, a audiodescripción para persoas cegas. E que pasa? Que seguindo a norma UNE hai que ser obxectivos. Pero claro, eu é que, cando me mandou a distribuidora a audiodescripción, esta película levounos, xa vos explicarei por qué, 10 anos facela. É unha experiencia íntima tamén, non? Con Ian e con moita xente que foron amigos. E despois diso,
chega unha audioscripción dunha voz que non coñezo, utilizando unhas palabras que eu me parecían frías, como unha intrusión desde fora, non? E o problema de todo era que ou facía esa audiodescripción ou non a podíamos ver en cines porque non pasaba, porque non pasa, non aproba a norma, non? Que a norma que hai agora. Entón, claro, a norma é que sexa todo obxectivo, que non digas nada que non vexa a persoa que pode ver. Pero eu non quería facer iso. Non sexa subjetivo, ser neutro, tal. Eu non quería facer iso. Eso era un xarro de frialdade nunha película que non era así. Entón, ao final, o que fixen foi, pois, bueno, describira de outro xeito. Eu fun a que a describín e vamos pouco a pouco contando. Entón, hai unha narración, entón eu digo, co seu bolígrafo verde, do que non se separou en toda a viaxe, Ian escribe as palabras do romancero sonámbulo, do romance sonámbulo, non? Que Dalí amaba. A mí xa non me deixan facer isto na norma, porque non podo decir del que non se separou en todo o viaje e non podo decir que Dalí amaba. Pero nos xa dixemos, mira, lles preguntamos, os que fixeron a norma nos decían, os espectadores non van querer que ti engadas cousas, non? Bueno, entón o fixemos igual e chegou un momento no que fundimos a negro. En negro contamos o seguinte, fundido a negro. Este es el final de la película, o lo fue en 2016, cuando una vez editadas las 50 horas de metraje que teníamos de nuestro viaje a las Urdes, esto es lo que soa en audio, ¿no? Y de la industria, y de la entrevista a Ian en su piso, pero un día cuando estaba a punto de enviar la película a postproducción, alguien entró en mi oficina de la Universidad de Londres y robó mi ordenador y los discos duros. Perdí el montaje final y las copias de seguridad, todo excepto las 50 horas de metraje que Martina, la directora de fotografía, tenía en Austria. Me llevó una semana reunir fuerzas para llamar a Ian y decirle que tenía que empezar a editar de nuevo. Me dijo que iba a ir a Granada para presentar la última versión de su primer libro sobre la muerte de Lorca. Nos pidió que lo acompañásemos para poder terminar la película donde todo empezó para él. Al fin y al cabo, para Ian todos los caminos llevan a Lorca. E despois, digo, en la pantalla en negro se puede leer Parque Lorca Granada. Aí xa volvo a describir normal, non? Entón, que pasa? Que esta historia do robo da película, na versión original, eu non a contaba, porque a versión original non está narrada por min. Pero sempre saía isto no coloquio, nos cines, e a xente lle interesaba. Entón eu pensei, por que non dicilo nestas persoas cegas? E o que fixemos logo foi pasar esta película en diferentes países a persoas cegas evidentes con este tipo de audioscripción narración. E o que vimos foi, pois non sei cantas persoas, 119 participaron, e vimos que a maioría delas sí que lles gustaba. Sí que lles gustara este tipo de audioscripción. E ademais nos decían que querían ver máis como ela, que lle gustaba que estivera integrada. E cando lle preguntamos máis nos decían, bueno, é que esta audioscripción convirte a película nunha viaxe persoal e sentín que era parte do equipo. Ou que me gustaron as descripcións e que foi algo que era como íntimo e persoal. Ou algunos decían, es que non me podo imaginar a película sen a narración. E de feito agora que hai que mover a película e pasar por Filmin e demais, estamos pensando que quizáis a versión original da película, a que sempre tivemos que ter era esta, unha versión con narración que ademais describe un poquinho que é accesible para máis xente, non? Non o sei. Agora mesmo, e remato con isto, esta intimidade que nos intentamos causar tamén a intentan facer a inteligencia artificial. E sei que o FIGA tratou isto ano pasado. Fixadevos nesta voz totalmente artificial que describe as imágenes para esta persoa. El pregunta, está aí o rei no palacio? E atención a unha voz automática que como describe todo. Residence at the moment. Yes, it looks like the king is in residence right now. The Royal Standard flag is flying above Buckingham Palace, which is a signal that the monarch is present. How Que exciting emocionante to be estar there aquí while the king mientras, is home. o sea, está poñendo a emotividade e buscando algún tipo de relación directa, ¿no? Emotiva coa persoa cega. Entón, claro, hai moita xente que di, eso é esa access intimacy, esa intimidade, accesibilidade, se pode facer. As persoas cegas que levamos preguntadas por isto, o que nos digan que teñen unha sensación de termo en inglés uncanny valley, un val misterioso. Que é iso? Eso é cando nun intento de que algo, vamos a ver, se nós temos os Simpson, pois sabemos que non son moi realistas. Entón, o nivel de empatía humana é menor.
pero a medida que pasas a Disney e a Pixar, sube o nivel de resposta empática, mentre sube o realismo, sí? Recoñecemos máis rasgos humanos e os identificamos como comunes. Sen embargo, cando nos achegamos demasiado cunha máquina con inteligencia artificial a rasgos humanos, chega un momento que o nivel de empatía baixa e dá, por decirlo así, grima. Por qué? Porque xa non o xulgamos por como se parece a un humano, sino por a canta distancia se queda de ser un humano normal e causa esa incomodidade de non saber se estás ante algo normal, non normal, humano ou máquina. É incómodo. Isto está máis que estudiado agora. É o que nos pasa tamén cando intentamos facer isto. É dicir, hai unha accesibilidade a que busca ser máis susceptiva, máis crear unha conexión, que non é unha accesibilidade que busca simplemente sobrevivir, pasar adiante, que te movan a cadeira de rodas e que podas acceder ao que se está dicindo. Busca outra cousa, busca algún tipo de conexión, ¿sí? Conexión que se ve, por exemplo, neste programa da BBC, na que unha persoa cega, este home cego, viaxa polo mundo con persoas videntes que van describindo as paisaxes a él. Non son profesionais elas, describen cando poden e cando non, pois non saben como facelo. En ese diálogo, todo o mundo aprende. A accesibilidade é como negociada entre eles e todo o mundo aprende. Tanto que as persoas videntes que van nestas viaxes din que volven das viaxes con menos fotos das que levan cando van unha viaxe, das que solían sacar nunha viaxe normal. E din eles porque aprenden o feito de que os recordos, as lembranzas dunha viaxe xa non solamente son cosas tanto visuais, senón, son videntes, pero entenden que tamén son as relacións, a xente coa que falas. É dicir, convivimos e uns aprenden de outros, pero quizáis a inteligencia artificial mellor utilizala para axudarnos que para intentar buscar esa intimidade que logo o mellor o que crea é, pois, non sei, máis allamento de algún xeito, non? Nos decían, o goberno británico, na súa última enquisa, que o motivo número 1 para buscar a accesibilidade das persoas discapacitadas é cortar o aillamento. E aí vos digo tamén, agora mesmo eu estaba intentando desesperadamente ver a vosas caras. Cando estou dando clases por Zoom, ás veces os meus alumnos, moitos deles apagan as cámaras. Entón eu estou dando clase a nomes que aparecen aí, pregunto cousas, é moi incómodo, e o que me resposta a veces non é nin audio, me respostan polo chat. Entón, sí, eu sei que aí hai un acceso, eu accedo ao que me din, pero dun xeito tan impersonal que te ailla, moi incómodo, mentres que se logo acenden a cámara, o que tese xa non é esa supervivencia, senón que é conexión, sí? E Access Intimacy ten as iniciais de AI tamén, de inteligencia artificial, non? Pero é unha inteligencia artificial diferente, é un AI diferente, non? E o que buscamos ao final coa accesibilidade é iso, é unha conexión. Entendo que tamén cando se fai cine se busca iso. Entón, por que se buscamos o mesmo, por que non nos juntamos un pouco máis? Por que non somos parte do equipo? Por que non facemos que cando se fai cine, series e demais, o audiovisual, se pense en todos os espectadores, os máis posibles, en como chegar a eles? Eu creo que para iso temos que traballar pois como facemos agora cos cursos de academia, non? Creando esa figura que nos permita traballar convosco, coa xente do audiovisual, dende o principio. E que entendamos a accesibilidade como unha forma de conexión humana e de empatía. Nada máis, non vos vexo, agora esperei que sí, agora intentarei veros, agora sí. Calquera cousa pregunta que teñades, pois xa me decides, espero que se vira todo máis ou menos ben. Bueno, é o momento de facer preguntas, se tedes algunha pregunta. E se non, pois agradecerlle... Non hai ninguna. Agradecerlle a Pablo Romero, moitas grazas pola túa presentación e polo esforzo en estar con nos hoxe, que sabemos que son días moi intensos tamén para vos. Moitas grazas. Moitas gracias a vos. Nada, ningún problema, graciñas. Graciñas.